canción. Hola, ¿qué tal? Xa estamos no aire, cos pilas cargadas. E un montón de cousas que contar. Dende o colexio Nosa Señora do Rosario de Alzúa. Para todos e todas vos. Novas frescas. Ideas geniales. E risas samoreas. Isto é Voces Escolares. Lo llevamos vivido. Benvidos ao noso programa especial do Días das Letras Galegas. Hoxe é un día moi especial. Celebramos a nosa lingua, o galego. O sol esta mañá para ti. Qué bonito poder sentir a ledicia, a morriña. O galego é bonito. O galego é a nosa lingua. Gústanos falar en galego. Tamén nos gusta ler en galego. E escribir en galego. Cando danzas na punteira e un gaiteiro está a tocar. En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que non mito. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, meu mundo é. Cada ano lembramos unha escritora ou un escritor moi importantes. Este ano coñeceremos a Begoña Camaño. En galego estou no mundo, meu mundo é. Begoña Camaño foi escritora. Tamén foi xornalista. Escribiu libros moi interesantes. As súas historias son moi fervosas. A ela gustáballe contar historias. E defender o galego. Nós tamén queremos falar galego. E aprender palabras novas. O galego é moi importante para nós. O galego é parte de nós. É a lingua da nosa terra. É a lingua das nosas familias. Lana e despois unha feira a visitar. Que bonito respirar. O recendo dunha xesta escoitar o mar. Temos que cuidalo moito. Usámolo todos os días. Na historia e na caixa. Con amigos, con amigas. Sabaneome nun bambán. En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que non mito. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, meu mundo é. E agora despedímonos todos xuntos. Galego bailo, sabes que non mito. En galego. Viva o galego! Viva as letras galegas! En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que non mito. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, meu mundo é. En galego leo, en galego escribo, en galego bailo, sabes que non mito. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, en galego estou no mundo, meu mundo é. Meu mundo é. E así chegamos ao final. Agardamos que vos gustara. Moitas gracias por escoitarnos. Non os perdades o próximo programa. Teremos máis sorpresas. E moitas cousas que contar. Hasta a próxima. Adeus. Un sueño que se hace realidad.